O acordo de libre comercio que asina este sábado a Unión Europea cos países do Mercosur está xerando debate no sector primario. Pode beneficiar sectores como o do viño ou o do aceite, pero prexudicar outros como o da carne ou o lácteo. En toda Europa estánse producindo protestas contra ese acordo. Aquí en Galicia, o foco hasta ahora, Noelia, está en Lugo. Centos de gandeiros e agricultores chegados de todos os puntos da provincia volveron a bloquear a ronda da muralla de Lugo en defensa do sector primario. Movilizáronse desde a delegación da Xunta ata a subdelegación do Goberno, uns fixeron no a pé, outros nos seus tractores que desde hoxe van a permanecer estacionados aquí a carón da muralla, unha imaxe que se repite na cidade en cada tractorada. O sector está moi preocupado non só polas súas explotacións, din que tamén está en xogo a seguridade alimentaria por eses controis máis laxos na produción dos países que forman parte de Mercosur, que están moi lonxe dos altos estándares de calidade da produción de aquí. Como decíamos, este é o primeiro día dunha protesta indefinida, din que non van a parar porque en xogo está o futuro do rural galego. Outra das concentracións de tractores é a que tivo lugar aquí nesta 52 á altura do concello ourensán de Trasmeiras, onde os tractores permaneceron e mantiveron cortado o tráfico tanto sentido Madrid como sentido Ourense ao longo de casi 2 días. Onte, a última hora da tarde, liberaron o tráfico na dirección en Madrid e hoxe a 1:15 abandonaron xa definitivamente esta concentración os tractores para manterse, eso sí, concentrados diante da subdelegación en Ourense. Continuarán das súas protestas nas próximas xornadas, xa que din que este acordo é un estoque final para o sector do campo. O sector agrario mantén o pulso ante a firma inminente do acordo con Mercosur. Isto xa é un basta xa, un grito de dignidade, porque, bueno, a firma do Tratado de Mercosur e a Unión Europea pois é unha puñalada ao noso rural. Agricultores e gandeiros redobran a presión. O sector levou as súas demandas ante a delegación do Goberno na Coruña. España, Europa, en concreto Galicia, non se pode permitir perder nin un agricultor máis, nin un gandeiro máis, nin ninguén do sector primario. Din que o acordo da Unión Europea cos países do Mercosur vai supoñer a ruína do sector. Eu teño unha explotación de carne na montaña de Lugo e bueno, non creo que poda competir con isto. Hai sectores como o aceite ou o viño que apuntan un novo mercado onde colocar os seus produtos sen sufrir unha importación masiva. A gandeiría, os cítricos, a pataca ou o mel estarían entre os máis prexudicados. Porque ali, por exemplo, no tema de agricultores, utilizarse todo tipo de fitosanitarios que aquí levan prohibidos hai muchísimos anos. Cada explotación é unha familia, 2 familias, 3 familias, e podamos seguir tendo a soberanía alimentaria aquí e, sobre todo, que podamos comer uns produtos de calidad a nivel alimentario e a nivel de salud, que é das cousas máis preocupantes. Haxa libre mercado. Vale, de acordo, pero polo menos que se cumpla, igual que nos obligan a cumplir a nós. Están dispostos a manter as protestas se non hai garantías para o sector ante a asinatura do acordo prevista para o próximo sábado. Esta preocupación do sector agrogandeiro galego comparte a Xunta, que garante que estará vigilante para que os produtos cumpran coas mesmas exixencias que os da Unión Europea. Os nacionalistas creen que o acordo é lesivo, piden que se paralice, e o PSDG exixe controis, pero acepta o acordo. A conselleira do Medio Rural amosou o seu apoio co sector agrogandeiro e dixo que van reclamar cláusulas de salvagarda que garantan as mesmas exixencias para todos. Calquera produto que entre de terceiros países teña que cumplir coas exixencias que teñen que cumplir os produtos da Unión Europea. Desde o BNG apoian as reivindicacións do sector primario galego e piden ao Goberno de España que non asine o acordo. Advertíamos que ia ser lesiva para o noso país, para as condicións de traballo do sector primario, pero tamén para as e os consumidores que imos perder garantías á hora de saber que tipo de produto estamos a consumir. Pola contra, os socialistas galegos valoran positivamente o acordo que está previsto que se asine o próximo sábado. A generalidade é que o acordo vai a ser bon para España e para Galicia. Por qué? Porque efectivamente vai a ser un mercado donde os nosos produtos en Galicia, de automoción, de química, de textil, de moitos produtos elaborados, van a ter un novo mercado sin arancéis. O Partido Popular introduce un aspecto novo, a PAC, que está en proceso de negociación e que din non é válida nas actuais condicións.
Galicia tamén ten que defender unha nova PAC con fondos suficientes que garantan a viabilidade das explotacións agrogandeiras dos agricultores e gandeiros galegos. Neste momento a proposta non nos vale. Os populares posicionanse ao lado dos agricultores e gandeiros e comprométense a defender as súas reivindicacións. O presidente da Xunta di que entende a inquedanza do sector agrario. Alfonso Rueda insiste en que o acordo debe exixir que os produtos de outros países cumpran os requisitos os mesmos que os de aquí. Non se pode facer sin salvagardar que teñen que cumplir, cando menos, as mesmas condicións que se exixen os produtos galegos para ser comercializados. Senón sería un acordo desigual e sería perxudicial. E, polo tanto, se esa garantía non se dá, hai que exixila. O presidente precisamente anunciaba hoxe varias medidas de apoio ao sector primario. Destinarán 3 millóns de euros á reconversión dos viñedos, 19 para melloras nas instalacións das industrias de produtos agrarios e 14 millóns destinados a axudas para as empresas dos produtos do mar. Ademais, aboarase esta mesma semana aos empregados públicos autonómicos o incremento salarial dos 2,5% correspondente a todo o 2025. Vaise facer nun pagamento único. Esa nómina de xaneiro incluirá tamén a suba do 1,5% deste ano, así que os traballadores públicos cobrarán un 4% máis ca en decembro. Galicia segue dando pasos para protexer os máis novos dos riscos derivados das novas tecnoloxías. A Xunta vai propor un contrato entre centros escolares e familias. O obxectivo dese contrato é regular o uso das pantallas, Gloria, fora xa do horario lectivo. Sí, Marta, efectivamente, como ti dis, vai ser un pacto voluntario entre cos alumnos nos que estes se comprometen a limitar o tempo de uso desas pantallas na casa. É unha das 50 medidas que a Xunta propón para promover o uso responsable das novas tecnoloxías. Ademais, o Goberno galego tamén vai facilitar a formación para as familias, tanto para os pais como para os estudantes, para que estes melloren as súas habilidades digitais e, por exemplo, poidan identificar as noticias falsas que circulan na internet. Galicia pon en marcha medio cento de medidas para facer dos centros escolares contornas seguras canto ás novas tecnoloxías. Ensinarán ao alumnado a verificar noticias falsas, formarán o profesorado de familias sobre contidos digitais, pero a medida máis innovadora é a creación dun contrato voluntario para fixar os tempos e horarios que lles dedican os rapaces aos dispositivos móviles cando saen das aulas. Sería asinado entre o centro e cada alumno, por suposto de acordo coa familia, para regular o uso das pantallas polo alumno fora do horario escolar. Este plan acompañará a aprobación da Lei de Educación Digital pioneira en España. Respecto ao convencemento, o noso convencemento de que é básico que o alumnado adquira competencias digitais, que é algo imprescindible na súa formación, sobre todo de cara ao futuro, pero que ten que ser dun xeito seguro e tamén dun xeito crítico. A Xunta destinará ata 2030 máis de 7 millóns ao Plan de Benestar Digital. En Navantia Ferrol suma apoios para seguir crecendo. Esta mañá o ministro de Industria facía unha visita ao estaleiro, onde, sen dar unha data concreta, si comprometeu o apoio do Goberno central para construir un novo dique cuberto. Desta forma, garantir que ese estaleiro poida ter unha maior carga de traballo. Era a primeira visita a Navantia Ferrol do ministro de Industria e non escatimou en eloxios. Yo diría que el mejor ejemplo de lo que significa la reindustrialización. Porque o estaleiro ferrolán vive nun momento de máxima actividade. Este ano ata 6 barcos coincidirán en construción nestas instalacións. Tamén hai novos contratos que poderían materializarse, pero está pendente unha demanda histórica, un novo dique cuberto que, segundo os traballadores, é clave para poder completar a transformación e atraer proxectos internacionais. O Goberno toma nota. La carga de trabajo está garantizando trabajo y mejor empleo de más calidad para los próximos años y, por tanto, las infraestructuras que se precisen para este crecimiento, pues sin duda creo que serán abordadas. Pero polo momento, sen falar de datas concretas.
En Bélxica, os líderes europeos estudan un despregamento militar en Groenlandia. Barallan incrementar a súa presenza para disuadir a Trump dunha posible intervención militar nun territorio que xestiona Dinamarca, membro da OTAN. María. Sí, de feito, a propia ministra danesa propón que a Alianza Atlántica reforce a seguridade do Ártico. Di que esta é a única maneira de evitar que potencias rivais ameacen os Estados Unidos e os seus aliados na zona. Pola súa banda, tamén Alemaña aposta por esta mesma opción, unha misión conxunta da OTAN. O Reino Unido, iso sí, xa estivo mantendo conversas con outros estados como con Francia e a propia Alemaña, pero o Reino Unido aposta por un despregamento militar no Ártico. Neste mesmo contexto, o comisario de Defensa, Andrius Kubilius, tamén propón avanzar cara a unha forza militar europea permanente de 100.000 efectivos, todo nun momento de crecente incerteza na relación con Washington que actualmente está vivindo Europa. A Venezuela, en concreto, referíase esta mañá ao BNG, foi para defender a presenza de membros do Bloque Nacionalista Galego na manifestación en apoio do réxime de Nicolás Maduro deste sábado pasado. No a presa se explicou que rexeitan a agresión dos Estados Unidos por imperialista. Pensamos que unha vez máis Galiza deu unha lección de dignidade e de solidariedade con outros povos do mundo, como xa fixo anteriormente en recentes movilizacións, ou vai facer hoxe mesmo coa cuestión do povo palestino. Nos seguimos condenando, evidentemente, a estrategia imperialista dos Estados Unidos e defendendo a soberanía dos povos. E coa caída de Maduro vanse destapando as estrategias que utilizaba o réxime para financiarse. Ata 127 toneladas de ouro foron enviadas en avión a Suíza dende Caracas, segundo os datos das aduanas suizas. Todo iso nos últimos 5 anos, en plena etapa de racionamento pros cidadáns venezolanos. Y me dio 3 vueltas atrás, digo. Hoxe publicanse varias enquisas electorais. A do xornal A Razón apunta que Partido Popular e Vox estarían 94 escanos por riba de PSOE e Sumar. Se houvese eleccións xerais, o PP sería a forza máis votada con 145 deputados ou algún máis. O PSOE quedaría con 103-105 e Vox é a forza que máis sobe, superando os 60 escanos. Sumar tería 9 e a enquisa tamén recolle que o BNG sumaría un deputado ata ter 2. Na mesma liña, outra enquisa publica o xornal El País. O PP sería a forza máis votada co 31% dos apoios, un 27% os socialistas. Vox avanza máis de 5 puntos dende as anteriores eleccións e Sumar non chega ao 6%. Na enquisa, neste caso, non destacan a porcentaxe de votos que obtería o Bloque Nacionalista Galego. Arrancou a semana co presidente Sánchez anunciando 3 medidas en materia de vivenda. Unha delas xa a rexeitou aos poucos minutos o propio socio de goberno. Sumar non vai apoiar incentivos fiscais para os propietarios de pisos que non suban o alugueiro. María. Si, Marta, a vivenda centra hoxe o debate político. Primeiro foi Sánchez, que sorprendeu cunha serie de medidas para intervir o mercado do alugueiro e tamén con incentivos fiscais para quenes non suban os prezos. Un programa de vivenda que, por certo, non consultou co seu socio de goberno, con Sumar, que se enteraron, din, pola prensa e que se apresuraron a votar por terra. Votarán en contra, como tamén o fará Podemos. Plan ben diferente. E o dos populares, Núñez Feijóo, anunciou ata 15 medidas, din, para cando cheguen o goberno, máis financiamento para as comunidades que máis invistan en vivenda e unha rebaixa do IBE para os mozos que merquen un novo domicilio. A vivenda marca hoxe a axenda política nacional. O Goberno prepara un decreto con 3 medidas en materia de vivenda: limitar os alugueiros de temporada, os de cuartos e tamén rebaixas fiscais pros propietarios que renoven os contratos de alugueiro sen subir o prezo. No hay, no sabemos, soluciones mágicas para resolver el desafío global como es el del mercado de la vivienda, pero sí hay decisiones valientes, hay decisiones contundentes. O socio da coalición Sumar soubo destas medidas pola prensa e a reacción non se fixo agardar. Non van apoiar o decreto. Regalar diñeiro público aos rendatarios é un grave erro, di Yolanda Díaz. Dar con la fórmula equivocada. Con una fórmula que no es la correcta, que es dar regalos fiscales a los caseros y a los rentistas.
E o mesmo opinan en Podemos, isto é para que ardan as rúas, opina a súa líder Ione Belarra. O líder do PP, pola súa parte, tamén centrou o seu discurso na vivenda. Presentou en Barcelona un plan con 15 puntos, entre eles vincular o financiamento de comunidades e concellos á construción de inmobles. Sánchez condiciona la financiación a su bienestar personal en la Moncloa. Yo me comprometo a vincularla al incremento del número de viviendas que se hagan en los ayuntamientos y en el conjunto de las comunidades autónomas. E ponse Feijóo un obxectivo se chega ao goberno, construir 1 millón de vivendas na próxima legislatura. Hoxe celebrouse no xulgado de Catarroja un acareo entre a exconselleira de Interior de Valencia, Salomé Pradas, e o exxefe de gabinete de Carlos Mazón. As imaxes que temos non se corresponden co que lles estou contando, senón con que o que fora ministro con Zapatero, Jordi Sevilla, lanza unha alternativa ao Partido Socialista, chama aos críticos con Pedro Sánchez a sumárense ao Manifesto Socialdemocracia 21, en que 40 dirixentes e responsables locais socialistas defenden saír das trincheiras e buscar pactos co Partido Popular. Ferraz resta importancia a esta iniciativa. Todavía estamos a tiempo de cambiar el rumbo político y de alianzas que nos ha conducido a una España donde la extrema derecha crece y el apoyo al socialismo disminuye. El Partido Socialista no le tiene ningún tipo de miedo al debate interno, al contrario. Es un punto de vista en estos momentos absolutamente minoritario. Dicíalles que hoxe se celebrou no xulgado de Catarroja un acareo entre a exconselleira de Interior de Valencia, Salomé Pradas, e o exxefe de gabinete de Carlos Mazón. Os dous foron recibidos con apupos e berros por parte das vítimas da Dina. A xuíza sospeita que a Presidencia da Generalitat puido atrasar o envío da mensaxe de alerta á poboación. Hoxe volve ser unha xornada complicada, volvemos a Galicia para moverse en autobús en concreto na provincia da Coruña. É que retomaron as protestas os traballadores e non circularon nin os servizos mínimos. Ademais, os sindicatos ameazan con facer unha folga indefinida. Esta imaxe deixaba a folga do transporte na provincia. En Santiago, 0 autobuses na estación e algún usuario confundido. Non sabía que había folga e agora cando vou, dime, pois non hai. Que non hai bus, así que vamos a buscar outra alternativa. Pois esperar xe tal, se non chamas a casa, a ver se venen e sen nada. Tamén tiveron que buscar a alternativa aos usuarios do transporte urbano. Vou chamar a muller que me veña a buscar. Nin os servizos mínimos puideron saír das cocheiras. O transporte quedou paralizado nesta quinta xornada de folga para mellorar o convenio provincial do sector. Unha reducción de xornada importante, con unha suba de salario que tamén se note, porque o convenio leva 4 anos sin actualizarse. Jornadas máis cortas, conciliación e a subida do salario. A negociación está paralizada. A última oferta da patronal foi unha suba do 2%. Non é nin o IPC que quedou un 2,9, co cual nestas condicións mal. Se che pagan por debaixo do que sube a vida. E nin chegaron a falar de melloras en horarios ou en dereitos sociais. Xente que traballa 15 horas ao día, xente que sabe o que vai facer o día anterior ás 8 da tarde. Teñen convocados paros luns, martes e venres ata o 23 de xaneiro. Se non hai avances, a folga será indefinida a partir do 2 de febreiro. Temos máis autónomos en España, pero xeneran menos negocio, facturan menos, un 35% menos segundo o balance do ano 25 que fai ata. 8 de cada 10 autónomos, ademais, viu como lle aumentaban os seus gastos. La carga impositiva, que es señalado por el 86% de los autónomos como la situación que más afecta a su negocio. A continuación, las cotizaciones para el 83,1% y para el 81% la inflación y los incrementos de gasto. E a pesca de baixura alza voz contra os novos controis que a Unión Europea impón a partir desta semana. O sector di que para a maioría é imposible cumprir con esas exixencias. Cree que moitos acabarán abandonando o mar. O mar andaba picado en Cambados e non só polo vento. A baixura amarrou en protesta contra os novos controis pros barcos de máis de 12 metros. Agora terán que incorporar o diario electrónico para anotar todo o que pesquen, cada peixe, peso, especie e zona. Nós indo para o mar non podemos facer eso. Se vamos a unha cousa non podemos ir a outra. Non somos oficinistas. Xente como a min que vai para 60 anos, que hai moitísima, non teña un rapaz no barco,
É inviable facer eso porque non ten... Danche clases de sanidade, clases de salvamento marítimo, clases de contraincendio. E aquí de noite para mañá manense saber informática. Todos os que temos unha idade de 50 e pico de anos estamos todos aburridos, asqueados. Non podemos máis. Non podemos máis, isto é insoportable. Cargas, seguido, non podemos máis. Europa tamén exixe que os barcos avisen de que van chegar a porto 2 horas e media antes. A Baixura di que a maioría traballa moi preto dos portos. É inviable, ten que legislar dunha vez alguén que sepa o que é o sector. Non contan con nós para nada. Desconocen o que é o traballo dun barco e como que se poden facer as cousas. Eu non sei máis por onde se pode apretar a flota, non sei cal é o sentido desta normativa, se é controlar, non sei que máis queren controlar. O regulamento aprobouse en 2023 e foise aplicando aos poucos. As novas normas entraron en vigor o sábado. Moito ollo, porque unha soa mensaxe de texto pode deixalos en ata 20.000 euros. Foi o que lle pasou a semana pasada a un veciño de Sanxenxo tras caer na coñecida como estafa do banco. Nuns minutos, neste telexornal, contámoslles máis detalles. O que era un pequeno accidente acabou de forma tráxica en Toledo. Un dos condutores implicados nun choque en cadea baixou do vehículo e nese momento levouno por diante un camión. Tiña 70 anos. Tamén comezou de forma tráxica esta semana nas estradas galegas. Un home e unha muller veciños de Madrid morrían nun accidente de tráfico en Lugo. Bateron contra un camión. Félix. O accidente mortal produciuse cando os dous vehículos implicados, un camión e un turismo, bateron frontalmente. Ao parecer, o coche invadiu o carril contrario e, como consecuencia do impacto, faleceron os dous ocupantes. Son o condutor, un home de 38 anos, e maila a súa acompañante de 50, ambos con domicilio en Madrid. Pola súa parte, o camioneiro, veciño de Lugo, resultou ferido leve. O sinistro, que se registrou no quilómetro 4 da estrada LU 530 entre a capital lucense e Castro Verde, provocou retencións de tráfico durante varias horas. Un home e unha muller morreron nun accidente registrado no quilómetro 4 da estrada LU 530 que une Lugo e a Fonsagrada. Ambos os dous viaxaban nun turismo que bateu contra un camión frigorífico. Tanto o condutor de 38 anos como a súa acompañante de 50 tiñan o seu domicilio en Madrid. Pola súa parte, o camioneiro residente na capital luguesa resultou ferido leve. Sobre as 7 da mañá recibiuse aviso dun sinistro nesta carretera, LU 530 que vai de Lugo a Fonsagrada, no que había producido unha colisión frontal entre un vehículo turismo e un camión. A consecuencia do sinistro, os ocupantes do turismo falleceron os dous. A Garda Civil de Tráfico está a investigar as causas deste tráxico suceso. Así e todo, a principal hipótese que se abaralla é que o turismo invadiu o carril contrario en sentido ascendente nun tramo con liña continua. Como consecuencia, o coche bateu de fronte contra o vehículo pesado. Colisión frontal, estamos investigando todavía as causas, isto levará un tempo, pero que parece ser que o vehículo turismo invade en certa medida o carril contrario e que se produce a colisión. Pero bueno, isto é todo a priori. Ata o lugar do accidente, na parroquia luguesa de Carballido, desprazáronse numerosos gardas para desviar o tráfico por unha pequena variante situada xusto á beira. Isto evitou retencións kilométricas á espera de que se retirasen os vehículos implicados. Tamén acabou en accidente, aínda que sen feridos, unha persecución de película en Vigo. Un condutor que ia sen carné, baixo os efectos do alcohol e das drogas, quixo escapar dos axentes. Fuxiu durante 6 kilómetros e acabou batendo contra varios coches que estaban aparcados. Ali foi cando o detiveron. Todo comezou na rúa Aragón, onde os axentes deron o alto a un conductor que circulaba de xeito errático con manobras bruscas. Lonxe de deterse, fuxiu durante 6 kilómetros ata San Paio, na parroquia de Lavadores. Foi unha persecución de película e a gran velocidade que rematou aquí, na rúa Aguadiña, onde o condutor bateu contra 4 vehículos que estaban estacionados. Sentí un estruendo, se notaba que era un accidente de coches, y ya vi que estaba la policía. Dije, yo tuvo que ser una persecución porque que llegaran ya justo en el momento no me parecía normal. Claro, yo creo que estalló fue que estuviera el golpe ya dado y ya estuviera la policía por todas las esquinas. De coño, cosa más rara, ¿no? Estaba el Opel pegado al mío, pero bien pegado, bien pegado. O sea, y el BMW detrás, allí pegado. Y pues vino la policía, me dio los datos y poco más. Nos dijo que el tío que escapó de un control y no nos dijo nada más tampoco.
Afortunadamente só houbo que lamentar danos materiais, porén as consecuencias puideron ser moito máis graves. Aquí pasa mucha gente por ahí que viene del autobús por aquí para arriba, para ir para San Payo, y si pasa alguien se los lleva por delante. Porque el camino, ya veis que el camino es muy estrechito. Se los come fijo además, se los mata. O home quedou detido por un presunto delito de condución temeraria e deu positivo en alcohol e drogas. Circulaba co carné suspendido temporalmente. Na fuxida un vehículo policial tamén quedou danado. E o último golpe ao narcotráfico no Atlántico deixa cifras que fan historia. Apreixaron a bordo dun buque preto das Canarias case 10 toneladas de cocaína. É o maior alixo desta droga incautado nunca en mar aberto en Europa. O barco apresado a semana pasada en augas próximas ás Illas Canarias levaba a bordo 10 toneladas de cocaína, distribuídas en 294 fardos. Trátase do maior alixo intervido en mar aberto por parte dunha policía europea. Ha sido una operación también compleja porque en un determinado momento la embarcación incautada se vino a la deriva y tuvimos que activar otro tipo de medios como SACEMAR también. As 13 persoas que viaxaban no barco foron detidas. 11 son tripulantes, 4 turcos e 11 indios, e os outros 2 cidadáns serbios que actuaban de garantes do alixo. A droga ia agochada nas adegas entre o cargamento de sal. Tiene 2 bodegas con sal, una de ellas iban cubriendo los fardos con sal, cada vez ponían una línea de fardos y a continuación de sal. A abordaxe tivo que adiantarse ao detectarse a presenza de varias lanchas que se dirixían cara ao cargueiro, onde os tripulantes xa tiñan 37 fardos preparados para alixalos. Que sabemos que esta mercancía se iba a distribuir a distintas organizaciones, es decir, distintos grupos en alta mar iban a recoger mediante embarcaciones rápidas este tipo de droga. O cargueiro interceptado permanece atracado na dársena do porto de Tenerife. Nesta operación antidroga colaboraron tamén a Armada Española, a DEA estadounidense e as policías británica e portuguesa. E en Silleda investigan os roubos en 2 pisos que están porta con porta. Os ladróns aproveitaron o tempo xusto en que as 2 familias estaban fora da casa. Todo apunta a que os tiñan vixiados. Porque el niño salió a las 6 de casa, el mío, y la niña de la vecina que le robaron llegó a las 7:30. Entraron nas 2 vivendas case a un tempo en 2 letras que están pegadas. Na primeira cumpriron obxectivos. Joyas, dinero y joyas de valor. Os propietarios da segunda tiveron máis sorte. Mi casa no le dio tiempo a acabar de robar. Que tenía una caja fuerte y no dieron nada abierto. Y como si dejaran las cosas a media. Ainda así os ladróns non marcharon coas más baleiras. Y lo que tenía suelto ahí al lado de la caja fuerte sí que se llevaron. Joyas, anillos, pendientes, cadenas, las alianzas. O modus operandi coincide en parte co da banda que ven actuando dende hai semanas nos poucos máis de 30 kilómetros que separan Silleda de Santiago. Tardaron na miña en 2 máis. Viñan de entrar en San Julián, viñan de entrar en Troves a mesma tarde, Colla Boqueixón, a Estrada, aquí tocou en Santa Cruz tamén. Van aí dos roubos en Luou, nos Verxeles, en Rariso ou Pontevea, no concello de Teo, pero tamén en Vedra, Boqueixón, na Estrada e agora en Silleda. A única diferencia é que neste caso actuaron nun edificio en plena zona urbana, pero buscando o mesmo, cartos e xoias, un botín fácil. Endesa confirma que sufriu un ciberataque que compromete datos sensibles dos seus clientes. Os hackers fixéronse con información dos contratos de luz e gas, incluído o número das contas bancarias ou o DNI. Din que aínda están avaliando o impacto e o número de afectados, pero xa se activaron os protocolos de seguridade para mitigar os efectos. Os clientes pídenlles que sexan especialmente cautelosos coas comunicacións que reciban a partir de agora, porque este tipo de ataques adoitan empregarse para estafas de suplantación de identidade. Moito cuidado tamén coas mensaxes que reciben no móvil en nome do seu banco porque poden agochar un intento de estafa. Fíxense, un veciño de Sanxenxo perdeu así 20.000 euros. Andrea.
Sí, efectivamente, un home de máis de 70 anos foi vítima dunha estafa bancaria denominada smishing, unha variante do phishing que consiste en enviar unha mensaxe de texto. Neste caso, o home recibiu un SMS alertándolle sobre unha compra non autorizada que ia acompañada dun número de teléfono. Ao outro lado da liña había unha persoa facéndose pasar por un traballador da entidade bancaria que lle pedía os datos da súa tarxeta. Así acabaron estafándolle 20.000 euros, unha estafa que está sendo agora investigada pola Garda Civil. Seguro que lembran o caso de Cristina Cabo, a muller asasinada no ano 2022 no seu piso de Lugo a mans de José Uriel Valencia. El foi condenado a 26 anos de prisión. Pois ben, a defensa do asasino recorreu esa condena. Hoxe celebrouse a vista no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia e ali estivemos Reyes. Si, a vítima era Cristina Cabo, unha muller de Lugo de 42 anos a que o xa condenado coñeceu nun pub da cidade esa mesma madrugada dos feitos e coa que acudiu ao seu domicilio para manteren relacións sexuais. Unha vez no interior da vivenda, o home asestoulle 49 coiteladas e tras deixala ferida gravemente, marchou da casa cunha bicicleta e cun ordenador da vítima. Por estes feitos, un xurado popular da Audiencia Provincial de Lugo considerouno culpable dun delito de asasinato e outro de roubo e foi condenado a un total de 26 anos de cadea. Agora, na vista de apelación, as acusacións, tanto a pública como a particular, piden que se manteña esta pena. Pola súa banda, a defensa solicita unha revisión e que se cualifiquen os feitos como un delito de homicidio e outro leve de furto. A máis, pide que se teñan en conta as atenuantes de confesión, lexítima defensa que actuou baixo os efectos do alcohol e das drogas e o seu trastorno mental. Pois quedamos pendentes desa resolución xudicial. Acaba de rematar o Nadal e estamos xa en tempo de entroido, polo menos na provincia de Ourense, a máis entroideira, levan xa meses preparando a festa das festas. E xa se senten as chocas nas aldeas. Apágase o Nadal e comeza o entroido. Non son imaxes de arquivo, foi esta mesma fin de semana en Castelo do Varo. En Laza, os peliqueiros levan dende a noite vella quecendo coas chocas. Para nós o Nadal é un mero trámite. O importante é que chega o entroido. Despois de todo un ano esperando que chegue, pois, cuanto antes mellor. Este ano o entroido ven moi cedo, de festa en festa, non hai descanso. Salimos do Nadal e xa estamos aí no entroido, pero xa sabes como é, non hai problema ningún. Xa todo o mundo animado. Hai un ambiente moi grande, moi grande. A xente anda faenada porque allá foi un campo de fútbol e restou moita xente porque están cosendo, preparando. Que yo digan a esta modista de Xinzo, cose de sol a sol para facer 500 de disfraces. Abrimos a xenda no mes de setiembre e este ano no mes de outubro xa cerramos, porque este ano encima, como é tan pronto que cae tan pronto o entroido, pois xa está, é unha locura. A emoción xa se palpa e é que a conta atrás en Xinzo remata o 25 co petardazo e o fareleiro. Nas tendas non dan feito a quitar o de Nadal e poñer o de entroido. Dándonos prisa porque ya la gente se prepara, va comprando, tenemos que estar pero dándole caña mucho. É que as festas piden vésperas. Co bar que temos, pois temos que preparar almacén, preparar pedidos. Xa imos un pouco tarde, pero bueno, esperemos que poidamos facelo e disfrutar moito do noso entroido. Coas badaladas chegou xa o tempo de entroido, o máis agardado na provincia de Ourense. Mentres algunhas aldeas quedan sen festas porque ninguén se anima a organizalas, na Valenzá, en Barbadás, acontece todo o contrario. Hai tantos interesados en facerse cargo dos festexos que o Concello decidiu pôr en marcha un proceso de selección. A asociación da que forma parte Ramiro é unha das interesadas en organizar as festas da Valenzá. Xa o teñen feito outros anos e sorpréndelles o crecente interese. O problema que pedir nas casas, andar pedindo negocios. A mí me sorprende tamén eso, porque é verdad que o que pasa é que este é un núcleo bastante grande. Como o barrio máis populoso deste concello e temos unha media edad moi xoven que de 44 anos, pois digamos que hai criterios dispares a hora de querer organizar a festa dun xeito ou doutro. Para evitar discrepancias, decidiron que sexa un grupo de traballadores municipais de distintas áreas os que se encarguen de elixir a mellor opción, seguindo criterios técnicos. Nese sentido, vanse valorar pois aspectos que redunden na, digamos, na calidade artística, tamén na seguridade, porque tamén está incluída a Policía Local e Protección Civil, e, bueno, para favorecer a convivencia veciñal e a participación. Pois tamén hai unha serie de mínimos.
Requisitos imprescindibles como os permisos, horarios, instalación de baños portátiles ou as datas a fin de semana anterior ao 11 de xuño, día de San Bernabé, patrón da Valenzá. Un proceso para seleccionar a comisión de festas pouco habitual nun contexto no que cada vez hai menos festexos pola falta de organizadores. Seguro que todos teñen un tupper na casa e, ademais, lles digo que convén revisalos de vez en cando. Os expertos advirten que os envases de plástico en mal estado poden transferirlles aos alimentos sustancias prexudiciais para a saúde. Recomendan usalos de vidro ou de aceiro inoxidable. Son un recurso moi estendido, a solución ideal para conservar alimentos ou para trasladalos ao traballo, ao colexio ou mesmo á praia. Pero cuidado. Ojo si tienes un tupper con grietas, cortes o está deformado. Mejor, tíralo. No sabía eso, mira, sí, pues no sabía. Por los microplásticos, por las enfermedades. Un recipiente de plástico con fendas ou deformacións aumenta o risco do que se denomina migración química, sustancias nocivas que pasan aos alimentos. Se é un material que non sea hermético totalmente, pode traspasar, pois neste caso, microplásticos aos alimentos, e iso evidentemente ten unhas consecuencias a nivel de salud que sobre todo conteñen disruptores endocrinos, sobre todo en persoas pois que teñan problemas de tiroides, que estén inmunodeprimidos. O vidro e o aceiro inoxidable son as alternativas máis recomendadas. Teño de todo, pero voume máis o de cristal que me gusta máis. O cristal, por meterlo ao lavavajillas, é moi distinto. Os plásticos xa os fun eliminando todos. Moito que laves ou polos en lejía para blanquealos ou senón a nai de la China. O que se escoita dos microplásticos e todo eso, das temperaturas e en contacto co plástico. Hai que prestar atención ás indicacións que figuran nos propios envases e desbotalos en canto observemos algunha deterioración. Non se fala doutra cousa no Milladoiro, moi preto de Santiago. Os veciños están sorprendidos co resultado das novas marquesiñas colocadas na avenida principal. Están tan tortas que mesmo é incómodo sentar nelas. Nuria. Sí, agardalo vos aquí sentada, Marta, hai algo cando menos raro e é que non se tive en conta a pendente desta rúa para a instalación das marquesiñas. Se non se aprecia ben en cámara, imos facer en directo un pequeno experimento con esta laranxa. Se a deixamos aquí pousada, vexan, sucumbe facilmente a lei da gravidade. Estas marquesiñas forman parte da remodelación integral desta avenida principal do Milladoiro, unhas obras que levaron moitos meses, que se recepcionaron hai escasas 2 semanas. Dende o Concello de Ame admiten que se trata dunha chapuza que terá que ser subsanada. Nesta imaxe a marquesiña parece que está perfectamente, pero é só un truco da cámara. Está así de inclinada, en realidade. Inclinado un pouco. Está moi inclinada, non tiene sentido. Sí. Bueno, que está un pouquiño torto, sí. Un pouquiño nada máis. Está como está. Oye, es original, distinto, ¿no? Mais alá do resultado estético, os usuarios consideran que tampouco é cómodo. É incómodo, además, se te pasas a esquina esta, ves para aquí, ves resbalando seguido. Nada, isto non está ben feito. Intentamos un pouco ir más para allá. Mejor subir un poco más esta parte de la fachada para que esté en línea recta. Pero non son as únicas marquesiñas con este problema na zona. No veciño concello de Teo hai tempo que teñen varias que tamén están tortas. Así non lo contaba Juan, que mesmo baixou da casa cun nivel para demostrárnolo. E a verdade é que a burbulla non pode estar máis esquinada. Hai 2 ou 3 ou peor por aí abaixo ainda. Pero como tal? Á dereita, un desnivel de 20 centímetros ou 25. Dende o Concello de Ames, onde está o Milladoiro, explican que xa lle pediron ao Ministerio de Transportes que corrixan estas deficiencias. O alcalde do municipio cualificou nun comunicado a colocación das marquesiñas como unha chapuza, algo co que ao parecer concordan os seus veciños.